A cantar, ¿cómo estáis? Buenos días, familia. ¿A cantáis? Estaba a decir que estoy empezando a cantar porque, como a Belusa canta como Los Ángeles, yo tengo que cantar también. Vine conmigo, ou no, o me dedico mejor a cocinar, porque qué mal canto, por Dios querido, qué mal canto. Pero cocino un poco mejor. Vine conmigo, venga, tenéis que decirlo, tenéis que decirlo vos, no eu, eso es verdad. Pero bueno, si no me digo eu, que me dé aquí, que estoy solo, ¿eh? Que mo di? Mirado que temos hoxe unha receita tan sinxela. Con 4 cousas, gústame estas receitas, nas que non vos volvades tolos moitas veces con moitos ingredientes. A veces os ingredientes están ben, porque leva moitas verduras, tal, pero hoxe vamos minimizar e vamos dar moito sabor. Ademais, teño unha sorpresa para vos. Sí, sí. Hoxe imos facer uns espaguetis con sesión vermú. A ver como de por eso estaba a cantar, xa veredes. Mirade, espaguetis que temos aquí, uns copos de chile, allo, un pouco de chalota, unhas gambiñas ben fresquiñas, ben bonitas. Mirade que cousa chula que teño aquí xa peladas do lombo, unha laranxa, e vermú. Cuidado que esto marida moi ben. É un pouco de ceboliño. Que máis queremos nós? Mirade, isto vai facer unha receita brutal. Brutal porque con 4 ingredientes, pero con moito sabor, imos maridar. E con sabores novos, porque o vermú... Ai, o vermú... Como tiramos do vermú nas festas, eh? Na sesión vermú e noutra sesión vermú. Estaba a falar... Fai un pouco, co tema do vermú. Porque nós aquí, entre que a outra canta e tal, a Belusa canta... A veces, bueno, pues poñemos a hacer unha sesión vermú destas dos veciños. Hai algunha vez que liamos cada unha. Ui, a outra cantar, eu a servir vermús, e tamén a chimpar neles. Un par deles podese facer ou non. Escoitade, moito tino con ese vermú, porque moitas veces estamos sen desayunar, sen estas cousas. Méteselle 2 ou 3 e empezas a ver chiribelas, Hai que comer para beber un par de chismes e despois dar un baileciño así, ben arrimadiño, esos pasodobles que tanto nos gustan. Mirade, vamos facer unha cousa. Vamos intentar que as cousas sexan o máis doado e sinxelas posibles. Por lo tanto, imos encender esto fitando, como sempre, un pouquiño, lume pequeno e ides ver o que vou facer. Vale, o primeiro, un churritiño de aceite. Imos para lá. Mirade, ai, tiquita. Churritiño de aceite porque imos, nos facer de primeira xa as nosas gambas. Vale, e como iso, o que imos facer tamén é reservar as cabeciñas, porque despois imos facer un mexunxiño e esas cabezas van a dar todo ese zume. Hai que aproveitalo todo. Vale, deixádeme coller outro cunco para facer ben as cousas e imos facendo así, mirade. Unha cabeza pa aquí e un corpo pa aquí. Unha cabeza pa aquí e un pouco pa aquí. É así, nada máis. E mentre eso quenta, despois nos imos empezar a pasar as gambas. Vale, mira, de moitas veces as gambas falamos de que ten aí un estómago e tal. Se a gamba é ben limpa, é de boa calidad, ese estómago pódese comer. E sobre todo porque se empezamos a manufacturar estas cousas, a facer pelexos, despois quedan un pouco peor. E de eso, se tirar amargor ou algo, pois sí que non o quero. Pero de outra maneira, mira, é moito mellor desta forma que así non temos que tocar, toquetear nada. E mira, os chuchos todos que queden aí, verdad? Os chuchos, os da cabeza, eso que despois... que vai ir ca nosa chalota. Xa veredes. E o que vos decía, importantísimo, o vermú é como un viño, non? É un bagazo. Hai vermú de albariño, por exemplo, e tal. Colles a uva, con ese bagazo despois, é algo de azucre, por eso lambemos no vermú como animales, gústanos moito. Pois vamos a pensar que se podemos cociñar con viño, se podemos cociñar con coñá, por que non podemos cociñar co vermú? Claro que se pode cociñar. E por riba, o vermú, que lle posti? A min gústame con unha lonchinha de laranxa. E por iso, hoxe, imos a hacer uns espaguetis, o vermú e laranxa, con unhas gambiñas ben bonitas que temos por aquí. Así que, estas cabeciñas imos a reservar, eu veño por aquí, lavo as maus e seguimos. Xa temos o aceite casi quente, non? Pois agora imos pasar isto. E imos darlle xa sabores importantes, de acordo? Mirade, por exemplo, imos coller este peador, vale? Tamén o temos aquí. Isto que empece a darlle toqueteo, vamos a dar un pouco de lume, algo forte, e vou poñer tamén aquí un bol para despois ter as gambas xa feitas aí e poñelas aquí. Así que nós, con un pouco deste chile, cayena, dame igual, máis cortada, menos cortada. Se tedes ají, tamén vale, rocoto, calquer pimento con un toque de picante subido, a min nesta receita vai quedar moi ben. Que non queres, ponlle 12, non pasa nada. Pero neste caso eu rincho un pouco de picante, vale? É importante tamén, isto, pa dentro, xunto con un pouco de vermú
e xunto cun pouco de laranxa xa. Así que miro o que fago. Fago así unhas lonchiñas, ben fininhas, así. Mira, outra por aquí, ben fininha, así. E con isto xa vou empezar a dar sabor a ese aceite. Mirade, o menos branco posible, vale? Por eso utilizo o peador. Mirade, unha paí, outra paí e outra paí. Laranxa. Esto empezo a olir que flipades. Así, de primeiras, porque xa sabedes que os aromas cun pouco de calor van moito mellor. E por riba disto, o que? As miñas amigas, veña. Aí, a toquetear. Aí. Un nada, Vamos facer un chisquiño, para que nós teñamos xa todo máis ou menos preparado. A isto, como sempre, un pouquichiño de sal, vale? Así, un pouquichiño de sal, para que xa teñan o seu salgazón, de acordo? Un nada de pementa, porque vai o chile, pero eu isto non ten nada que ver co picante, de acordo? Só ten un aroma. E, por suposto, mirade, o que facemos, isto vai vos estoupar na cabeza. Eu, xeneroso neste caso, así, un copiños en plan ben bonitiños. Perfecto. Damos unha volta, Así, nos queremos que estas gambiñas váyanse facendo ben con eses copos e o que facemos cando collen a primeira cor. Quídelo ver agora, vale? Esto que ainda está algún non cocido, que non é cocido, que é salteado e outro tal, o que fago é reducir esto cun pouco de vermú. Empezamos a xogada, mirade. Chorriño así. Así. E agora, ven de lume. Aí, eso é. Bueno, estos arumes son os da sesión vermú. Por eso eu empezo agora co ese paso doble que vos decía, o mesmo que teñen as nosas gambiñas. Mirade, xusto, este é o punto. Ese vermú con ese azucre vai caramelizar. E o que fai é iso, como colle gordura, de acordo? Eu collo un pouco menos de lume. Mirade, esas gambiñas, como algunhas, ainda non están feitas, e interésame deixalas nese punto, no que parece que están, pero ainda non están. Por qué? Porque isto despois imos unir, de acordo? Por certo, vou poñer lume xa a esta agua que teño medio quente, porque vou despois poñer os espaguetis aí. E acordádevos, eso reduce un minuto máis, isto vamos a poñer así, e sí, importante, ven de auga para aquí. De acordo, isto tiño xa quente, importante. Mirade, acordádevos que a pasta é importante que leve unha boa presa de sal. Vale, por que unha boa presa de sal? Porque ten que tirar un pouco a salgada para que colle un pouco de sabor. É moi importante para nos iso. Así que eso, que empeza a ferver, vale, témolo ben, tapámolo xa, cando empeza a ferver xa miraremos como vai, e isto, que reduciu este minutinho, vale, agora para aquí. Mirade, así de fácil. Mirade esa salsa xa, como engordou, mirade esos copos, mirade todo, mirade esa laranxa, e isto hule que flipades. Vale, con isto, apagamos un momento o lume, e eu vou me poñer directamente un achalote e un allo. Por que o que vai levar isto? Unha achalotiña, un allo e pouco máis. Así que poñémonos con isto e tiramos millas. Aí, perfecto. Vamos ali, collemos isto para tal, e eu, se isto empeza a ferver, que vai ser de nada, en breves, boto a pasta xa. Vale, vamos collernos, entonces, estas chalotiñas, vamos darlle aquí unhas pinceladas, perfecto, empezamos a facer desto. Esto, como sempre, pelamos rapidamente tal, a veces utilizo chalota, outra vez tal. A chalota é un pouco máis doce, temolo contado. Non son típicas, pero están en todos os supers. Ten esa orixe francés, en teoría, pero o que sí que é verdad que precisamos delas a veces porque son máis gustosas na boca. En estes sabores tan sutiles, nos que temos esa gambiña tan tranquila, é importante que non poda con unha cebola, que pode ser que para outra receita sexa perfecta e indicada, pero que se é moi brava, imaginadevos que lle pode o sabor da cebola a nosa gamba. Eso non o precisamos. Polo tanto, vamos ter en conta ese tipo de cousas, vale? Mirad, esta viña un pouco fea por aí, facemos así, e limpamos con ela. Esta tamén. E con iso que vos digo, que todas as cousas teñen un pouquinho de truco, Os cociñeiros a veces di tal, é verdad que se eu teño unha cebola, aquí a ceboliña, un pouco máis fresca, tamén me valería, porque ten moita menos rabia, non? Dache menos así no cantullo. Pero, como vos digo, se tedes unha chalota a máu, colledes aí e tedes así, e xa veredes, isto cuns champiñóns e un pouco de manteiga, vai que flipades tamén. Así que, eso, a tirar. Vale, chalota limpa por aquí, prácticamente, deixademe esta, así, veña, empezamos a cortala. Vamos tamén xa, esnaquizar isto, temos todo limpo. Escoitade, a pasta, a quen non lle gusta a pasta, Dime ti a quen non lle gusta, tiramos. Mirade, iso que está a ferver,
vamos a facerlle o que lle vos dixen. Meté la pasta aquí, aquí, aquí. Facemos todo o unísono, eh? Como un baile. Temos aí, vou colle la pasta aquí e mirade, así. Eu creo que unha ración boa para nós. Eu creo que con esta hanos de chegar. Así. E... ai, home, ai. Este nos deixar, porque despois, con esa cantidad tampouco necesitamos moitos espaguetis. Todo ten que ter a súa cantidade, non? Perfecto. Isto que empeza a ferver rápido, ten esa agua, xa verás como tal, e isto en 8 minutos vai estar, eh? Máis ou menos. Así que nós seguimos ca nosa historia. Viña, botamos este allo, que imos relar tamén, e xa vou poñer de novo isto o lume. Vale? Vou añadir un pouco, eh? Engadir un pouco de aceite. Xa ten os aromas que tiñamos fai un momento, eh? Que dixemos? Xa, mira, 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 como... a ver que sempre me ten... Teño cámaras por todas partes, se poden ver como teño ese marronciño, esas historias que me dan, eh? Os... que me deron os vermús e que me deron os toques deso. E, sobre todo, tamén a laranxa, porque isto que ule, eh? Ahora mismo, esta cociña ule a laranxa que tira para atrás. Vale, limpamos este allo tranquilamente, vale? Este outro, o allo tamén, para min, que a pasta marida moi ben, e sobre todo con ese tipo de cousas. O allo, se non o confitamos moito, ten moito máis sabor, non? Pero se ten aí unha tranquilidade pochado, suavízase moito. Polo tanto, empezamos a cortar como animales. Mirade, eso así, aí. A ver, esta, quitamos ese pelexo, que parece que esta non a puxen ben. Mira, esta fora. Isto chegarnos perfectamente. E esta que parece que estaba mirando para vos. Mira, empezo a falar de vermú. Acórdome da última penequeira. Madre, madre. Vale, aí. Eso é. Mira, tiramos un pouco de chalotín. Bos días, Iván. Bos días, miña rula. Bos días, xentiña. Bos días. Acabo de apagar o fogo, que tal? Que tal? Como estás? Que maravilla, xa me ves, que andarás a facer por aquí. Fai un pouco que falei de ti, cala. Sí. Sí. Non che vou dicir porque, veña. Algo bon ou algo malo? Sempre bo, miña rula. Contigo sempre bo. Polo podes contar o que queiras. Veña, dalle, que me vas a contar ti hoxe? Bueno, máis ben veño che a preguntar. Que che parece? A ver, pregunta. Pois que xeitinho lle das rapa a todo, eh? Que gusto. Ai, ai, velusinho. A ver, ti que opinas sobre as dietas? A ver, alguma vez fixaches unha dieta, ti? Bueno, eu... A ver, a ver. Pois mira, gusta má pregunta, oh, mira. Acabamos de coller. Non me gustan as dietas. Non. Como a xente as entende. Ah, bueno, porque... Porque a xente entende unha dieta como algo restrictivo, como algo chungo, como algo que é pasalo mal, non? Ti pensas que é unha dieta. Sabes a orixe etimolóxica... Eu sou o entrador personal tamén. Que ben se explica esta rapa. Sabes a orixe do termo dieta? A ver, explícame. Modo de vida. Modo de vida. Polo tanto, a dieta era coidarse, simplemente era... comer as cousas que tiñamos que comer con tranquilidade e saber como comer. Eso debería ser unha dieta. Que nos enseñaran a comer, eh? Que nos dixeran estas cousas sí, estas cousas non. A xente, sí, dime. Que agora, sabes o que fai a xente cas dietas? Sí. Dieta da uva, e come uvas. Eso non é dieta ninguén. Claro, ou moita xente que asocia, non, é que estar delgado, que ten dieta, estar máis... Non, non é así. Non, non, hai moitas constitucións, ademais. E despois, agora, que está de moda, é disociada, que sei que non mesturar alimentos. Eu tamén tiven que seguir unha, porque eu cando estaba embarazada, claro, tiña diabetes gestacional, por lo tanto, tuve que facer unha dieta reducida en azúcares. Bueno, pero reducida en azúcares porque se tes diabetes, bueno, eso ten sentido. Pero eu estou de acordo contigo, é dicir, o que temos que facer é comer un pouco de todo e tertino, o que se fai. É que senón, escoita, Belu, é que senón non vives, comer tamén é vivir, sí ou non? Pero mira, eu creo que o mellor é saber que nos di Vanessa, que é a nosa dietista de confianza, e atender o que nos cumpre. A ver, eso quero sabelo. As chamadas dietas disociadas consisten en non mezclar na mesma comida alimentos ricos en hidratos de carbono, pan, cereais, pasta, con alimentos proteicos, carnes, peixe, ovos. O fundamento deste tipo de dietas básase en que o aumento de peso se debe a unha mala digestión, producto dunha combinación de alimentos errónea. Evidentemente, este tipo de dietas non ten ningún fundamento científico, dado que todos os alimentos son unha mezcla de nutrientes, polo que non pode separarse a inxesta de hidratos de carbono por un lado, e de alimentos con proteínas por outro. O que hai é que aprender a comer, adquirir hábitos e, como non, facer exercicio físico. Ole. Aí está. Vanesiña sempre nos quita destes apuros. Que hai que facer a darlle a zapatilla, quitarlle o alpiste, xa sabes. Ai, amigo. E os que non facemos iso, como é o meu caso. Mira o meu alpiste. Ah, amigo, pero xa é san. Ai, claro. Claro. Pois entón xa está. Aí está. Xa está, xa dixemos. Hai que comer ben. Un pouco de todo, pero ben. Eu sempre pensei que xa xente empeza a comer ben,
as dixestións paranse de facer mal, vamos ao baño ben, somos máis felices. Non hai tantos refluxos. Dormimos mellor, non estamos de mala uva, porque cando eu encho calquer cousa de máis, tal, estou cunha tal, e ti tamén, que tes unha... Ti nunca estás de mala uva. Ni sequera, tan sequera nas sesións vermus, que marchas... Marchas ás 4 da mañán para casa. Canto máis. Escoite, pero vermuteño aquí, e xa estou preparado. Mira, unha cousa. Esta rapaza abre unha botella de vermú, calquera que este ao lado, pónse a cantar e a xente do lado... Tiribí, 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 tiribí... Tiribí que te vi. Anda, anda, marcho, que tens un conto. Bueno. Veña, ata mañán. Vamos aló. Larpeiro. Facedeme caso. Esta rapaza é a bomba. A bomba. Porque, mira, non sabe cociñar, di ela. Agora xa fai cousas, porque todo lle dan unha caña, que flipades. Pero o que é real, isto non mo quita ninguén, é que ten un humor, unha alegría de vida e unha tal, que cando se pon a cantar, eu sorrío. E o da xente do redor tamén. Esa xente, esa enerxía positiva, é a que a mí me gusta. Igual que a enerxía positiva que me está dando toda esta historia. Mirade, isto xa está a cocer. Vale, de vez en cando podese revisar e remover. Se a auga estaba quente, fervendo e tal, non se debían pegar xamais, de acordo? Eu vou ir colocando o meu coleguinha aquí, porque despois hai que chuchar eso todo aí. Vamos a escorrerlo perfectamente. Mirade, o que facemos nós, este allo, vale, esta chalota, empeza a dar as súas historias. E o que meto aquí é un pouco de lume e isto. Mirade, as cabezas, cousas importantes que temos con esta historia. Mirade, aí, perfecto, témolo. Agora, imos quentar un pouco iso, vamos poñer iso por aquí, imos quentar un pouco iso, un pouco máis de lume, porque en breves isto vai empezar a pillar un cor, esas cabeciñas, e o que vou facer é que collan ese chuchen, que chuchen sempre, mirade, isto que fago eu. Vou, trallando nelas un pouco, que o vexades ben, así, trallándonas, e que elas vayan deixando a súa historia. E despois, unha pinciña, con un tenedor, con unha pital, collemos as cabezas e chuchámonos para outro lado. Mirade, así, isto ten sentido de todo. E con isto, importante, mirade esa coro. Con isto, importante, o que vamos facer agora, como xa temos aí un pouco tal, é botar un pouco máis de vermú. De acordo? Sí, como escoitades. Enerxía ao poder. Mirade o que vos dixen, como viño, xa está medio feito e agora un bo chorrazo de vermú, así. E que empece iso a dar voltas, mirade, a dar voltas. Aí o temos, perfecto. E agora, mentras isto se reduce un pouquiño, baixamos un pouco o lume. Ai, esos ollos como me miran, non teño pena ninguna. Ninguna, sabes por qué? Porque isto sabe a Dios. E agora, apagamos a pasta. A ver que collos chibrijanxos que teño por aquí. Eso, mirade, aí. Desto aprendín, porque queimeime un par de veces. Mirade, fácil, para aquí, así, así e así, eso é. Esto xa o deixamos por aquí, non vamos a precisar. E o que vamos a teñer ter agora é tan fácil como isto. Mira, collemos un bol, un pouco máis grande, eso, collemos iso, esto a reducir e a cheirar, vale? E mira o que fago eu. Traca, traca. Perfecto. Temos os espaguetis xa cocidos, non pasa nada, como xente deu 2 minutos menos, non teño nin que refriarlos. Vou nos deixar aquí un nada, vale? Isto para aquí. E agora, o que fago eu é tan fácil como ir collendo, rescatando as miñas cabeciñas. Que xa lle quitei todo, e pa iso a veces utilizo esta historia. Só a veces, pero mira que fácil é. Agora, aí, aquí, mirade esa cor, mirade como empezou a amalgamar todo, de acordo? E agora, o que facemos nós... É sinxelísimo. Mirade, aquí, eso sí, se podedes apretar un pouco e chuchear un pouco nelas, mellor. A veces o que fago eu, xa veredes, vou non facer agora. E así, ídolo ver. Moitas veces digon, joe, como lle quito agora toda a cascada que eso queima, que tal... Nada, pero despreocupadevos. Collemos todas as cabeciñas aquí tranquilamente, esos corpos. Eu, desta vez, fun fino, quitei os bigotes xa, vale? Por que lle quitei os bigotes e as patiñas? Porque agora non teño nada por aí. Mirade como foi facendo iso, esa cor que vai tendo. E o que fago eu é ter por aquí, seguramente, esta historia, e directamente aquí fago así, unha chuchada, vale? Unha chuchada, así, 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 eso é. Esta chuchadinha, vale? Se podemos facer dunha maneira máis limpa que a mí, mellor, pero agora... Remexemos así, e ese líquido, ese, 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 eso é madre bendita. Mirade, aí,
cuidado con esa peliña que teño. Sí, cochán sí, pero xa veredes o que acabo de facer con esa mel que teño aquí. Veña, facemos así, nada, ¿eh? Mira o que manchei, ningún encuberto nin nada, que a propia mão teño todo eso aí. E agora, que teño todo feito, vale, vou poñer un poquinho de lume, vale, e isto outra vez para aquí. Aí, mirade, esa laranxa sí que a podo quitar, xa non a preciso, vale, vou coller, mirade, as outras que tiña por aí, mirade como confita, porque agora ainda vou utilizar outra pouca por aí. Mira, había outra peliña aquí, que acórdome dela, vale, teño eso aí. ¿Vale? ¿E por arriba disto? ¿O qué? Ah, sí, oh. Eso es. Mirad, ahora, ¿eh? O noso bicho está a hacer todo lo que teníamos, ¿no? Ahora empezamos a mover. Eso es. Eso es. Empieza esto a coger un saborazo a todo lo que tiña, ¿eh? E mirad, eu baixo o lume o casi con ese calor residual que se empieza a hacer, teño más o menos feito. Mira lo que voy a hacer. Mirad, teño por aquí gambas, vermú. Sabores a laranxa. E agora, ainda lle vou dar un punch. Mirade que punch. Vale, pon todo limpo, Iván. Xa veredes, agora va a desflipar. Dixemos que o vermú maridaba ben, non? Con que? Ca laranxa, verdad? A laranxa dá ese toque con esa gamba. Hai moitos cócteles de laranxa, con gamba. Cócteles destes de como unha especie de salsa rosa e tal. Pois eu o que vou facer aquí é tan fácil como un pouco dese ceboliño, vale? Collo por aquí, vou deixar e miro que fago tamén. Unha pel destas, vale? Collo así. Esa non, oh. A ver, así, así, así e así. Vale, collo esa pel. De acordo? Sinxelo, non? Fago así, vale? E mirade, vou facer unha mini, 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 mini xuliana, mini brunoise, de acordo? Así, moi, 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 moi pequena. Escoitade, isto é a ostra. Mirade, pero de verdade, mirade como fago. Agora, isto, que xa é... Vos pensade que é totalmente un aroma que non estamos acostumados na cociña, porque aquí na Galicia non facemos isto, pero acordadevos se vos gusta a laranxa e como vai maridar eso. Fago así, e mira, agora relo un pouquinho por aquí, así, así, eso é, eso é, volvo a meter todo xunto aí, ostra, a que estamos a liar agora con un pouco de pel de laranxa en cru. Isto... vai dar explosión de sabor, non, o seguinte, mirade, mira que cousa bonita, ó. Mirade, por aí, así, eso é. Agora, facemos así, esta, mira, pequena tamén, pero esta tamén a vou meter, esta metoa, así, olé. E mirade, o que vos decía antes, se temos o concepto ben metido na cabeza de como queremos o platiño, vale, nos ponemos isto así, agora, directamente, subo outra vez ese lume, aí, e con ese ceboliño, así, que vamos ter por aquí, vamos coller, trinchalo por medio e empezar a poñer así. E agora, mirade, aquí. E empezamos a rilar tamén nel. En que algún bigote, aí, ti ruxe, en que algún bigote quede grande, a min dame igual, porque vai quedar moi bonito. Moita xente di, ten que ser todo fino. Escoitade, algunha barbiña desas pode ser así. A min estas cousas gustan, hai veces que simplemente pa adornar. Pero agora queremos ese toque de frescor. Aí, así que, nada, unha volta, unha volta, outra volta, outra volta. Esa cebola que maride, esa laranxa que empeza a quencer. Por que este calor que puxemos agora ao final? Que dixemos da laranxa e dos aromas? Que necesitaban coller calor. De acordo? Así que, vou empratar en un minuto. Vémonos agora. Chispli chasquele. Hoxe cociñamos uns deliciosos espaguetes con gambas o vermú e laranxa. Comezamos salteando as gambas e incorporamos o vermú, as especias, mai a tona dunha laranxa e reservamos. Aproveitamos a mesma tixola para rustrir as chalotas mai los allos. E cando collan cor, engadimos as cabezas das gambas e remexemos ben. Incorporamos un chisco máis de vermú, deixamos cociñar e sí, retiramos as cabezas. A idea é aproveitar todos os zumes. Por certo, recordade poñer a cocer os espaguetes durante 10 minutos. É o corpo da nosa receita. Recuperamos as colas das gambas e devolvémolas á tixola. Retiramos as mondas da laranxa e engadimos os espaguetes. Agora sí, comezou a festa. Removemos ben, desfrutando dos aromas e aproveitamos outro naco de tona de laranxa máis o ceboliño ben picados para que xoguen en primeira liña de batalla. Empratamos e a papar.
Bueno, a veces hipnotizo. Me mirade a tremenda de cousa que fixen aí.